Falamos no tema anterior de Roma, dos romanos, das súas conquistas, da súa arte, da súa cultura, da súa religión. En ese tema imos a centrarnos un pouco na Península Ibérica e en Galicia, un pouco. E basicamente tamén empezaremos cos povos que había antes da chegada dos romanos e despois seguiremos cos romanos e ca romanización deste territorio. Este tema arranca con unha imaxe moi bonita que é como construían os romanos as súas calzadas, as súas vías. Esas vías que eran as autopistas do Imperio Romano. Como vedes, era un proceso de construcción pues, bastante laborioso, con bastantes capas, para que aguantasen perfectamente o paso dos carros. Non todas as vías estaban construídas así, pero sí as máis importantes. Incluso unha vez estuve nunha que se nota perfectamente porque que era unha vía romana, porque tiña moi pouca pendiente, ademais, e tiña 11 metros que medimos de ancho. Aquí vemos os distintos pavimentos, as distintas capas de pavimento que tiñan esas vías romanas. E aquí tedes un miliario, que un miliario era como os postes kilométricos, como esos postes que hai nas autovías hoxe en día, cando vedes que sinala pues, 450, 451, 452 kilómetros, pues cada miliario sinalaba unha milla. Unha milla era aproximadamente kilómetro e medio de distancia. Entonces estaban marcadas por estes miliarios as vías romanas. Atopén outro día unha imaxe moi bonita dunha cidade romana que volaban a poñer e de como sería naquela época. É unha cidade romana que está na zona de Éfeso, na actual Turquía, e isto é como a parte de abaixo, é como está na actualidade, e a de arriba sería unha reconstrucción ideal. Lugo probablemente non fose demasiado distinto desto, ainda que a distancia que hai de un sitio a outro, pois probablemente non fose demasiado distinto deste tipo de construcción que vemos aquí. Vale, e continuamos con imos a pasar ao primeiro capítulo. Que povos habitaban na Península Ibérica antes da chegada dos romanos? Pois, antes da chegada dos romanos habitaban os íberos e os celtas. Aquí teño incluso un mapa que nos mostra pues, a zona dos íberos, está amarela, a zona dos celtas, está verde, e despois os íberos e os celtas, como suele pasar, mezcláronse e había o que chamábamos celtíberos, que, bueno, pues que era un territorio pois máis ou menos o que podemos ver así, ou así, máis ou menos. Isto exactamente, pues tampouco se sabe como era hasta onde chegaban exactamente uns e outros, pero máis ou menos. Vale. Entonces, imos a seguir vendo como eran estos povos. Os íberos pues, habitaban nesta zona, na zona sur e leste da Península Ibérica, estaban en contacto cos fenicios e cos gregos, porque os fenicios e os gregos, se vos acordades, foron fundando colonias por esta zona, polo cual pois adquiriron moitas das cousas, das avances da cultura grega e da cultura fenicia, entre elas a escritura e a utilización da moeda. E vivían pues, normalmente en poboados amurallados. Estes son poboados íberos. Aquí fixadevos, como veremos en distinción cas casas dos poboados celtas, en que normalmente as casas dos poboados íberos eran cuadradas, bueno, ou de formas rectilíneas, non eran curvas como nos poboados celtas. E tiñan unha organización social na que estaban dirixidos pues, normalmente por un rei, ou chamado tamén a veces régulo, e como en todos estes povos que estuvemos vendo, pois había unha estratificación social que partía desde o rei, os nobres, os sacerdotes, os guerreiros, despois o pobo e despois os escravos. A súa economía, pois, basicamente, pois, baseábase no que levamos vendo todo o curso, que esa triloxía mediterránea de trigo, vide e oliveira, ou trigo ou outros cereais, e tamén na gandaría, tiñan pois, moita gandaría. Tamén tiñan, tiñan unha importante minaría de ouro, de prata, de cobre, de ferro,
e pois eso, forxaban pois espadas, todo tipo de utensilios, que tampouco eran moitos, o que se utilizaban naquela época, pois de metal, sobre todo de cobre e de ferro. E o ouro e a prata pois quedaban reservados para as xoias. E como decíamos, como estaban en contacto cos gregos, pois chegaron a acuñar, pois a ter as súas propias moedas, a utilizar a moeda nos intercambios en vez do troco. E pois adoraban unha serie de divinidades que sobre todo pois eran femeninas. É unha cousa curiosa que na antigüedade pois Deus era femenino, pois tiñan unha serie de santuarios, adoraban a divinidades que tamén adoraban os fenicios como Tanit, Astarte, etc. Unha cousa tamén que era un pouco característica é que incineraban os seus mortos, que introducían en urnas cinerarias, en urnas funerarias, que eran normalmente de barro e que se enterraban esas urnas, pero incineraban. Aquí temos outra vez un poboado que era máis ou menos o que, bueno, vimos aquí tipos de poboados, restos que se conservan hoxe en día. Vemos estas casas con formas xeométricas pois con non redondas, sino ortogonais, etc. Bueno, pois hai moitos exemplos de poboados que se atopan, que se excavaron ou que se atopan desta época. Vale, continuamos con os outros povos que habitaban na outra zona do territorio, ou sexa, os celtas. Como decíamos, pois toda esta zona, pois aproximadamente no ano 1100 ou por aí, cando a guerra de Troya realmente, pois unha serie de povos conquistaron esta zona, mezcláronse coa poboación que había e estableceron pois a súa cultura basicamente en todo este territorio, e chegaron a mezclarse tamén cos íberos. Que características pois tiñan estos povos? Pois vivían tamén en poboados amurallados, normalmente en alturas, igual que os dos íberos, e tiñan unha organización social que tamén era moi parecida a dos íberos, e estaban organizados en tribus, estas tribus a su vez en clans, os clans en familias, e sempre había uns máis poderosos que outros, como en todas estas civilizacións que vemos que estamos estudando. Tiña unha economía de autosuficiencia, quere decir que non comerciaban, mentras que os íberos sí que comerciaban, tiñan moeda e facían troco. Eles, pois os poboados, basicamente, cultivaban e producían todo o que necesitaban. Entonces, pois dedicábanse pois á agricultura e, sobre todo, á gandaría. E tamén moito da caza, como vos cita aí. Os poboados celtas pois eran os típicos castros que todos coñecemos, porque aquí en Galicia hai moitísimos, que aquí sí que vemos que predominan as formas redondeadas. Isto unha vez li unha explicación de que din que parece que os celtas pensaban que os espíritus malignos que se agochaban nas esquinas, entonces así construíanse as casas sin que tivesen esquinas. Bueno, non sei hasta que punto eso pode ter de certo ou non, pero sí que o caso que a arquitectura fundamentalmente pois tiña unha forma redonda ou ovalada, polo menos. E tamén os poboados, a maior parte, pois cando se construían en chairas, pois adoptaban formas máis ou menos redondeadas. Isto podémoslo ver en algúns reconstrucións ou en restos arqueolóxicos que aparecen por aí. Vale. Que máis cousas temos que falar destes? Bueno, pois tamén eran expertos en metalurxia, fabricaban pois xoias, armas, e temos aquí algúns exemplos que todos coñecemos, que se imos ao museo pois hai moitos, como por exemplo os torques, as fíbulas, que eran para prender as capas e a roupa, as armas, como esta espada falcata, bueno, as puntas de flecha, o regatón, que era a parte de abaixo das lanzas, as puntas de lanza, flechas. Bueno, había unha ourivería, tamén unha metalurxia e unha ourivería importante. Isto do ouro, unha vez estuve nunha charla que falaban deste ouro, e falábanse de que, por exemplo,
para facer uns pendientes, pois unha persoa que se dedicase a batear ouro, por exemplo, destos que iban ao Silo, por aí a batear ouro, para sacar ouro, que podían pasarse 2 veráns tranquilamente para conseguir ouro suficiente para facer uns pendientes, o sea que eran unhas cousas moi traballosas e que escaseaban tamén bastante. Vale, sobre todo os celtas, pois tamén comentar que como non estiveran en contacto non comerciaban cos fenicios nin cos gregos, aínda que algún contacto tiveron, pois non coñecían a escritura nin tampouco a moeda. E a súa religión pois era basicamente adoraban pois os elementos da natureza, como as fontes, os regatos, os ríos, todo eso pois estaba divinizado, e os sacerdotes celtas eran os que chamaban druidas, como o famoso Panoramix de Asterix e Obelix que temos aquí. Bueno, pois con isto basicamente bueno, tamén comentar que os mortos tamén os incineraban, igual que facían os íberos, non os enterraban. O de enterrar foi unha cousa, como se fai agora, foi unha cousa máis posterior que veo co cristianismo. Os romanos tamén incineraban normalmente os mortos. E con isto pois deixamos visto este primeiro capítulo.